todos, mil millóns de gracias por volver un día máis a encher aquí o Cine Alfonsetti. Sobre todo, mil millóns de gracias a este grupo de rapaces que temos hoxe aquí, que van a ser os protagonistas. Pero, bueno, eu, para que non me coñezas, son Ángel Arcais, son o director do Museo das Mariñas, e diredes, que pinta este rapaz aquí? Bueno, pois estamos dentro do antigo convento de Santo Domingo, que ainda que a día de hoxe boa parte está ocupado polo Museo das Mariñas, hai un trociño que quedou aquí reconvertido en Teatro Alfonsetti. Pensaredes que os de Betanzos somos moi fachendosos, poñéndolle este nome de Alfonsetti a un cine, un teatro, pero ten que ver cun señor de Alicante, Mariano Alfonsetti, que chegou aquí a Betanzos destinado como militar que era no século XIX, e que lle pediu permiso ao Concello de Betanzos para montar un teatro ca súa familia. Temos moita sorte hoxe de poder estar aquí, porque este antigo convento de Santo Domingo foi reconvertido moitas veces. Por aquí, bueno, reuníase o liceo recreativo, ensaiaba a banda de música, foi durante moito tempo o instituto e tamén estuvo o cuartel da Guardia Civil. Por eso estes rapaces viñeron hoxe aquí. Aquí xa vos falarán eles de Foucellas, pero bueno, estivo un paso efímero por estas instalacións. E incluso, decía que tiñamos sorte de poder facer aquí este acto, porque nesa zona do Galiñeiro, por aí arriba, por aí detrás, tiña a súa habitación o sarxento da Guardia Civil. E non lle gustaba nada que se fixeran actos precisamente neste teatro cando ele estaba dormindo. Entón, bueno, hoxe xa non está, temos sorte, podemos aproveitar aquí este espacio. E nada, simplemente decirvos iso, que para mí é unha sorte ter aquí a tanta xente nova. Eu son alumno, fui un alumno no seu momento, igual que Paula, de Emilio Grandío, que será o próximo que vos fale aquí, ademais de Paula, da profesora de Historia de todos estes nenos. E eu non me quero centrar moito neles, que ainda que sexamos protagonistas xa van a falar e demais, sino que quería ter unha mención especial, pois neste caso para Paula. Aquí no museo temos moitas visitas escolares e sí que moitas veces criticamos que os nenos agora cas pantallas, con non sei que, non prestan atención, non fan cousas, pero sí que vemos moitas veces que a actitude dos profesores pues, tampouco é a que nos gustaría. E neste caso, pois xa vos digo, eu como antigo alumno, e imagino que Paula tamén, sempre tivemos algún profesor que nos meteu neste novo mundo da historia a través da investigación, de que nos dixo, bueno, pois empezade a buscar sobre este tema, no meu caso foi sobre un veciño de Betanzos, cada un dera o deles, pero aquí, bueno, creo que a través desta investigación que fixeron estes rapaces durante este curso, o que fixo Paula foi motivar aos rapaces a estudiar historia. Sinto polas familias, son futuros ou millóns desempregados, quen sabe, pero eu espero que dentro de, non sei, 10, 12 anos, veros eles aquí como mestres de historia e como mestras de historia, traendo tamén os seus alumnos para que nos conten as súas investigacións. A verdade é que é unha fortuna inmensa, é unha sorte moi grande ter a xente tan motivada, a profes tan motivados como Paula, e nada, simplemente pues, pido un aplauso para eles e que... Bueno, antes de nada, evidentemente agradecer ao Concello de Betanzos, agradecer a Ángel, evidentemente, o seu convite para facer este acto aquí, agradecer, dende logo, a todo o público que estades aquí. É un tremendo orgullo que non sabedes ben o que isto é casi un milagro para moita xente. A pena, a mágoa é que para moita xente que xa morreu. Alguna delas, como lle pasou no proceso da propia investigación, xa vai por cuestións de lei de vida afrontando estes recordos, este pasado tan dramático para todos. Evidentemente xa, bueno, pues por lei de vida xa non está. Eu creo que isto tamén deberíamos telo bastante en conta. Quero presentar primeiro moi brevemente o acto e despois facer un par de cuestións que me vou quedar moi corto de todo o que tiña para falar, sen dúbida ninguna, porque evidentemente os protagonistas son eles. Como decía Ángel fai un momento, de isto me fai todavía sentirme máis vello, que Ángel me copie en parte o meu discurso de que é unha auténtica honra e orgullo que aquela vontade que temos profesores, académicos, sí, algúns, os profesores vencellados a este ámbito de seguir continuando nesta tarefa, de verdade me leva algúns anos máis en riba, sen dúbida ninguna, porque ver a rapaces que tiñas nas aulas, como Paula, como Ángel, como moitos outros que hai por aí que xa acabo de ver, seguindo nesto, de verdade que é un auténtico orgullo, merece a pena a vida que vives. Quero falar moi brevemente a estructura do acto, non? Porque os protagonistas son eles. A ver, vou presentar brevemente, posteriormente Paula presentará o proceso, posteriormente farán entre eles un percorrido polo traballo feito. Despois creo que hai unha pequena actuación musical, con música ou algo así, e despois, se temos tempo,
moi breve, ao mellor deixaremos paso ao diálogo, ou alguna pregunta, algún comentario que queirades facer todos. Teño que decir dúas cousas respecto disto, dunha maneira, non vou tentar aburrir. A zona que traballa nesta temática é unha zona especialmente indicada para facer. É unha zona de guerrilla, de continuidade da guerrilla, primeiro de fuxidos e posteriormente de continuidade da guerrilla, que esta é a parte máis achegada, digamos, ás cidades. É unha zona que contempla dende aquí todo Eume, ata Asturias, ata León, ata Ourense, ata parte de Portugal, zona controlada pola guerrilla ata o ano aproximadamente 48-49. No cal son moitos anos, ainda que para nós parece que son 2-3 anos, sin embargo estamos falando de 1936, estamos falando de 12-13 anos convivindo con esa realidade toda a xente que vivía por aí. Por lo tanto, esa realidade convírtese en cotidiana. Os maquis convírtense en cotidianos para todos eles. E a isto si chegaron tamén para este traballo que, por certo, creo que se repartirá ao final do ano para cada un deles. Ben, é unha zona enorme. É unha zona, sobre todo, nesta comarca, ademais, neste triángulo entre a zona de montaña, un triángulo entre Ferrol, Betanzos e Coruña, é evidente que é unha zona que incluso os propios falanxistas, incluso os propios coruñas, falan de que foi a zona con maior represión de Galicia. Con maior represión de Galicia durante, cando menos durante os anos da Guerra Civil e posteriormente coa guerrilla, evidentemente, incrementase. Isto xa o sabemos por os resultados, por os hechos realizados, etc., por as cuantificacións feitas, pero, volvo a insistir, fai 90 anos daquelo. Se nos perdeu casi todo. E o que se nos perdeu, sobre todo, non son tantos datos que algúns hai, senón, como dicen eles, ademais, senón a percepción. E a percepción é o que traballaron eles. Non se pode achegar as dúas realidades, a realidade dos fríos datos e a realidade da percepción, as dúas son as dúas caras da mesma moeda. As dúas son complementarias. O medo, o silencio, todo iso se fai, non se pode describir nas letras, ou por lo menos non se pode describir a non ser que teñas moi boa pluma e non chegas á totalidade diso. E para chegar a iso, para que te transmitan directamente ou a través de familiares o que pasou naquel momento, isto é especialmente importante, vou dicir, é case un milagre que isto se transmitira 90 anos despois, case un século despois. É casi increíble. Teño que decir que, polo que teño visto, un traballo moi ben feito. É un traballo feito, sobre todo, que nos dá ilusión, esperanza, a que teñen estes rapaces de traballar sobre este tipo de cousas, de traballar sobre o pasado democrático en tempos de moita incertidumbre, sen dúda ninguna. O que nos falta na realidade de hoxe día é ilusión, é esperanza. Estou moi orgulloso de que estes valores, de que esta ética do colectivo se transmita a través de profesoras como Paula, a través de outros rapaces que tivemos nas aulas e outros máis que non teñen necesariamente por que estudiar a carreira de Historia, senón que necesariamente asumen eses valores democráticos como seus. A interiorización desas cuestións son fundamentais para isto. Interiorizar que un pertence a un colectivo, non que é individual, non que atende únicamente as súas cuestións, senón que pertence a un colectivo, quere coñecer ese pasado e ese pasado transmitir os demais. Eso é o que tentamos facer os profesores de Historia. Eso é o que tentamos facer os profesores de Ciencias Sociais como Paula. Entender a violencia non dende unha perspectiva de bandos, senón dende unha perspectiva de expresión humana, de un xeito transversal. Non estamos falando só da violencia da represión, da dictadura sobre a guerrilla. Estamos falando da represión interna da propia guerrilla, da condición humana que a temos todos, en que pensemos que formamos parte dun elemento, dun estrato privilexiado por ser que nos somos. Non, todos somos así. O ben e o mal está dentro de nós. E, polo tanto, iso está ben considerado nesta perspectiva. Teñen que ser xeracións novas as que nos afasten, as que construan este novo relato dun pasado e dun futuro en común, dun pasado e dun futuro en colectivo, de pensar o pasado, dende logo, como colectivo. Novas xeracións, novas tempos,
tempos nos que se perde o valor do que significa coñecer, tempos nos que se perde o valor do que significa investigar, do que significa o método científico, abandonando por creencias dunha maneira absolutamente que levan, evidentemente, o autoritarismo, o medo, o silencio da xente que sufriu durante moito tempo neste país e que segue existindo en ocasións. O medo, o silencio, non por aquelo, mellor por outras cousas, pero o silencio, cando hai silencio, isto o comento sempre aos alumnos, é unha realidade máis. Non está, non se ve, non se percibe, non se pregunta, non se investiga. É silencio. E se é silencio non está. E, por lo tanto, eso non está colectivo. Eu aprendo de cada reunión a que vou en institutos ou a comentar o que penso, o que queiran, o que pode aportar. Aprendo deles, aprendo das preguntas que me fan. Son enormemente máis alá das aulas, que as aulas é un elemento, se queredes, moito máis, outro día, presentando tamén ao antigo alumno, dixo que a relación alumno-profesor non se abandona nunca, pode ser, pero esa relación de como tendo ese profesor sempre aí, non? Independentemente do que teña o que poda aportar humildemente cada un de nós, non? Porque a nosa función na vida, eu aprendo deles tamén, porque a nosa función da vida, tamén a miña e tamén a de todos vos, é aprender constantemente. Non está nada feito, e todo se construe pouco a pouco, ou moi rápido, pero todo se construe colectivamente. O coñecemento, este rapaz eso demostra esa boa acabar, verdade? O coñecemento ou é colectivo ou non é. O coñecemento particularizado, o coñecemento e investigación feita para sectores moi concretos ou para persoas non ten, desde logo, función social. Isto que fan estes rapaces debería ser feito, xa, de maneira sistemática, neste estado, neste país, durante moito tempo atrás, cando menos 15 anos. Dende logo, creo que seríamos outros. Non necesariamente o milagro, tampouco que existe, o mundo sabe iso que hai, pero, dende logo, seríamos outros. Se atendéramos o que fan as novas xeracións, se atendéramos os como fan, máis que o que fan, senón como fan as novas xeracións. Xa digo, isto só quero decir unha cuestión, xa para rematar. Para eles, para todos, para mí, para todos, isto non é o final dun traballo, este é o principio. Quero que nos queremos, creo que sería o máis importante que nos quedamos de todo isto. Grazas aos rapaces por ese traballo, grazas a AFO tamén tal, especialmente singularizar o traballo de Paula, sen dúbida ninguna. A mágoa é que teñamos que estar sempre así con persoas como ela, que están espalladas por toda Galicia, por toda España, que se adican a isto de maneira absolutamente voluntaria, porque entenden que forma parte de todos nós. Moitísimas gracias a Paula polo seu traballo, moitísimas gracias, sobre todo por a súa vontade e por a súa maneira de pensar. E, por suposto, gracias a todos por estar aquí neste, xa digo, pequeno milagro. Moitas gracias.